Digo que comenzamos o programa de fútbol, o programa de deportes de Radio Culleredo, o programa no que seguimos ao Deportivo e seguimos tamén ao Real Madrid con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro. Fernando Sampedro, moi bons días outra vez. Moi bons días. Fernando Blanco, que tal, moi bons días? Hola, bons días. Ahora como sí. me cortache, non sei se Vetei. empezaches o programa No. felicitándome porque me fastidia acertar, pero sabedes que o último día dixen que Madrid se quedaba sin fútbol, non polo Real, sino polo Atlético tamén. Sí. Sí, pero eso era visto. Sí, pois non era o que decíades vos. Sí, Non, sí. eu decía que tiña esperanza de que o Madrid seguira, Claro, estaba tiña máis esperanza Fran que eu xa estaba pesimista total. Sí, é verdade. Bueno, pesimista pola parte que me toca. Non decíades que iba a ganar o Atlético Madrid a Copa. No, eu dicir que era favorito, pero que eu prefería que pedir as grabacións. Sí, sin problema ninguno. Señoría, podo defender. O que decía San Pedro é que o Atleti iba a botar da Champions o Barça. Eso sí, claro. É o que decía. Que o Madrid iba a quedar fora e que na final de Copa do Rei, o lóxico, digamos, o favorito era o Atlético, pero eu, personalmente, prefería que gañara a Real como así foi. Para San Pedro, ademais, na eliminatoria de Champions estaba esa teoría conspiranoico-judeo-masónica que decía que pues, o Atlético de Madrid se podía deixar gañar, ¿no? No, pero eso fora no partido de Liga. Sí, eso tamén o dixo. Me está fallando nos pronósticos porque decía que sempre que xogaba contra o Barça como o Atlético de Madrid se deixaba perder. Sí. Eso sí que dixeche. Sí, pero me refería ao partido de Liga, solo. En Champions non. Pues eu entendinche e Blanco tamén que na Champions iban deixar gañar. No. Lles podían intentar fastidiar os árbitros, pero bueno, así quedou claro que en Europa a Liga Negreira esa figura non ten relevancia ninguna. En España sí que ten. Expulsan a dous xogadores o Barça, a un no partido de ida e outro no de volta, e non os hábitos o fixeron ben. Madrid tamén lle expulsaron dous contra o Bayern. Bueno. Que me explique San Pedro como cobra 20 millóns Simeone non gañou un título, gañou unha liga fai 5 anos. Sí, bueno, que leva 14 temporadas. 14 tempadas, bueno. Creo que o seu currículum é unha ou dúas Europa Leagues. Sí, leva algún. Unha ou dúas. Tamén unha Copa do Rei. Cantos equipos gañan e dúas ligas en España? Cantos equipos gañan a Liga en España que non sexan o Madrid ou o Barça? 7. En toda a historia. Non culpemos agora o Atlético de Madrid, que dos equipos que non son o Madrid e o Barça é o terceiro en discordia. É o terceiro, pero con diferencia cos demais. Sí, bueno, logo Valencia non se ten 5 ou 6 ligas. Non, a ver, o Atlético de Madrid para o difícil que é en España gañar unha liga, eu creo que ten mérito, Sí, a ver, pero se hai un primeiro e un segundo, evidentemente vai haber un terceiro, un cuarto, etcétera. Sí. Pero, a ver, sí, hai distancia sideral. Simeone, por que cobra 20 millóns e non gana máis? Por que o Atlético de Madrid sigue sendo o pupas? E o demostra xa deixándolle tirar penaltis a Julián Álvarez despois da que liou o ano pasado nos cuartos da Champions contra o Madrid, que volven a deixar tirar. Ademais, aquela norma tamén, non sei, Pois aquela norma é a mesma tontería pola que expulsaron a Camavinga outro día. Que, por certo, Camavinga que se vaya aí, que se vaya. Bueno, pero a expulsión que se vaya, por un Dios. pouco estúpida a expulsión, Sí, pero si nos ceñimos á norma, estrictamente, o pé da letra, bueno, hombre, está expulsado, claro. Está ben expulsado. Pero, hombre, Fernando, e ademais é reincidente, porque o ano pasado contra o Arsenal fixo exactamente o mismo. O sea, se non botan na ida das semifinais, non botan a Pubil por coller coa man, a ver. Aí queda o criterio do árbitro. Claro, porque outra cosa é os habitantes de Europa e os de España. Claro. Bueno. No, a ver, é que se nota, é que é ver un partido de Champions, un calquera, é aleatorio. Ves calquer partido da Liga Española e te fixas no arbitraxe e que a diferencia é xa actitude. Ver a un inútil como o Alberola outro día. Xa estamos. A ver, que son uns. Ya estamos con os adjetivos cariñosos. Foi a cámara. Foi a cámara, sí, foi a cámara. Fíxome gracia cando a cámara que solo emitían o que lles autorizaban. Anotou unha falta. Fíxome gracia como anotaba no cuaderniño, non? Claro, é que xa estaba previsto capitar a él, pero non, foi o premio por
polo non penalti a Mbappé coa cecha rota. Nada, veña, ala, festa. Bueno, falamos de cosas concretas. Bueno, o Real Madrid esta semana son cousas concretas. Esta semana non houbo Liga por mor da Copa do Rei. Bueno, foi unha semana dura para o Real Madrid por mor desa eliminación en Champions. Se avecina, decía eu ao principio do programa, e pola mañá, non? Tamén nos deportes. Se avecinan cambios, San Pedro e Blanco? Home, pois parece que sí, non? Agora xa os rumores que levan circulando xa dende fai, bueno, toda a tempada prácticamente. Non me digas Mourinho, por favor. Pois aínda onte pola noite estaba xa en todos os noticieiros. Nin se confirma, nin se... Eu, sinceramente, penso que por unha parte estaría divertido, mirando a gracia, que volvera Mourinho. A efectos prácticos de querer facer un equipo serio, xa non digo para a tempada que ven, vistas a un pouquiño máis de futuro, porque igual dunha tempada para outra, así agora é complicado, non? Porque chegarán os que non se queren ir, como Camavinga, que non se quere mover. Como Mariano no seu momento, non? Efectivamente. Entón, pois, non sei que pode pasar. Eu, se me preguntades a miña opinión, eu deixaría Arbeloa, fíxate ben o que che digo, independentemente do que pase nestes 7 partidos que quedan de Liga, como se perde os 7, me dá o mismo. Xa da igual, agora non lle imos remontar ao Barça, salvo que o Barça entre en Barrena e empece a perder e cheguemos ao Nou Camp a 3 puntos ou 2 e digas, que se gañamos aquí, igual ainda ganamos a Liga. Todo pode ocurrir, non creo que pase. Ti pides para Arbeloa o que se lle debeu dar a Xavi Alonso. É porque se lle... É que non porque non se lle deu tempo. Non se lle... Home, se lle deron 6 meses a Xavi Alonso, Bueno. O equipo era apático. Ahora, polo menos, visto outro día na segunda parte contra o Bayern, a primeira foi espectacular. O mellor Madrid, xa non só o mellor Madrid e o mellor Bayern, o mellor partido do ano eses primeiros 45 minutos. O Bayern, os primeiros 45 minutos do partido contra o Bayern, o mellor partido da tempada. A mí me gustaría que o Atleti gane a Champions, xa que está, pero a mellor en este momento favoritos a min, non sei o que opinades vos, o PSG e o Bayern, me parece que están está claro. Sí, claro. Eu quero que o Atlético elimine o Arsenal, porque me cae fatal o Arsenal. E logo perda a final, que fastidia máis perder unha final que caer en semis. Eu creo que o Atlético se merece por as circunstancias. Sí, se merece chegar a unha final e gañala. Leva varias... é como o Depor, porque o Depor tamén moi pupas. Entón, creo que tamén, a pero Champions lle debe unha liga. Atlético. Ti non estás de acordo, Blanco? A mí me parece que o Atleti se merece unha Champions, No. Pero o Atleti é o que dice o San Pedro polo tema do Pupas, non gana nada. O sea, de feito, cando lle preguntan a Simeone vai acabar a Copa, que lle dixo o xogador? Que lle vou a decir? Non digo nada, claro. O que hai que facer é gañar, e gañar non gaña. Entón, ese é o problema. Bueno. Pero por merecimientos, claro, pero aquí non é por merecimientos, non é porque digan claro. 3 anos seguidos, non, tens que gañar. E se non gaña non ten nada que facer, o que pasa é que é un equipo que vai fichando o mellor, lle quita a Griezmann a Real, lle quitou a Sorlo, lle quitou a Lenormand. A Lenormand non é capaz de gañar, lle gañan 4 canteranos ali e tira o penalti ao chaval de 20 anos. O Atlético Madrid non merece nada. No, é que estou totalmente de acordo. A ver se non nos escoita o meu compañero Óscar Romero, que é colchoneiro de toda a vida. No, pero por que dis que o merece? Porque perdeu 3 finales. A ver. A Juventus perdeu 6. Pero mira, polas circunstancias, é un equipo que en España é moi difícil gañar a Liga, como os decía, e o Atleti leva facendo méritos para estar aí loitando, leva moitos anos, é o equipo, despois dos grandes é o terceiro en España. Bueno, 3 ou 4, non sei cantas son, pertenece ao Atlético Aviación, Bueno, o que ti queres, é o Deportivo da Sala Calvé, non? Sí. Bueno, que sí, que tamén contan, que son partidario de que, claro que contan, evidentemente, pero bueno, a ver, o Atlético Madrid... Mira, bueno, eu se non gaña, se non se clasifica, a min a final me parece os máis en forma o PSG e o Bayern, a mí me parece... Sí, pero a final non vai ser así. É a semi. Bueno, ya. Eu creo que no tema do Atlético Madrid, si unha vez que están fora o Real Madrid e o Barcelona, falo xa do tema da Copa, e ti te vexo máis forte, máis que nada polo tema de equipo que tes e a clasificación, a pesar de ir a remolque, non podes permitir que unha Real Sociedad que está
pues bueno, con 4 xogadores, con que pegou un cambio tremendo, se é verdade, que chegou o novo adestrador, pero que hasta Brais o do Celta non xogou nin un minuto, nin na prórroga, como che vai gañar ese equipo? Todo ese que dice, pues este equipo non merece nada, porque un equipo, aparte Real, vai aí de sétimo, ti estás aí de cuarto, tratando de meterte no grupo da Champions, e resulta que che limpia a Copa, con un porteiro, ademais, que non xogou un solo minuto en toda a Liga, o da Real Sociedad, e fai o partidazo da súa vida. O sea que hai bueno, a veces hai xusticia, non? O rapaz que tamén o que tirou o último penalti, Pablo Marín, pois mira, seguro que viches por aí a foto de cando a Real ganou a Copa do 2020, o Athletic de Bilbao. Estaba de recolle pelotas, ten ali unha foto con xogadores, celebrando con Oyarzábal. De Guardiola, cando era recolle pelotas no Barça. Sí, tamén. Sí, non debería haber pasado de aí, pero bueno. Xa está. Bueno, acaba de dicir unha cousa a Blanco, que eu lle vou a tomar a palabra e lle vou a recordar, porque acaba de decir que o Atleti, neste caso, non merece nada, e o Depor merece. Sí. Co equipazo que ten a actuación que está a ter nas últimas xornadas, merece ascender o Depor? A ver, Frank, o Depor merece todo. Que sí, que eu como afeccionado sí, pero realmente está facendo merecemento o seu equipo de Hidalgo, que perdía vergoñantemente, non sei como se diga en galego, de xeito, bueno, avergonzante para todos, 2 puntos en Huesca outro día, por favor. Está merecendo o Depor? Hai cousas que a veces, pues bueno, non son como a realidade pinta, pero dices ten un equipazo, pero que efectivamente cando se ficharon estes xogadores no mercado de inverno, o que veu era superior ao que había, pero bueno, es que estes días, máis que nada, máis que nunca, como xa son os últimos 7 partidos, estou vendo os enfrentamientos que teñen entre eles os de arriba, e cuidado, co Racing de Santander onto Almería teñen un equipazo tremendo, que non están aí por casualidad, e están ganando, e están facendo o que teñen que facer. Pero eu pensaba que o Deportivo era a mellor plantilla, pero cuidado con estes equipos, que o Almería ten unha pólvora, así que é verdade que gañou ao final, e o Racing, pues bueno, se lles foi moito mellor, pero cuidado que ten equipos, e aparte que están xogando moito mellor que o Deportivo. Pero muitísimo. Ahora mismo non vexo a plantilla do Deportivo superior a eses equipos, Aí vou eu, é dicir, a plantilla en teoría é boa, pero non está a rendir. Por qué? Porque a plantilla non é tan boa ou porque non se lle está a sacar o rendemento que se lle tiña que sacar e non está a xogar, eu non digo xogo bonito, que me hartome de decirlo todas as semanas, que o Deportivo non ten xogo eficaz, non ten esa actitude de equipo gañador. Pode ser. Onte viña unha entrevista que con Ferro, o porteiro do Depor, falaba precisamente do adestrador, que dixo que o tiña en Huesca, que a diferencias notaba do adestrador que tuvo en Huesca ahora aquí. Entonces, él decía que, bueno, que lógicamente cos anos, igual que lle pasou a él, que ten máis poso, máis tranquilidade, que ali botaba moitas broncas, pero tamén dixo que ali traballaba máis defensivamente porque tiña un equipo de abaixo. Entonces aquí igual non supo asumir a plantilla que tiña o Depor para o mellor xogar máis ao ataque. Sí que é verdade que tampouco lle axuda moito o Mulateri saca, e agora pues tuveron que recurrir ao Fabril para coller a Vilsongo, ¿no? Pero non ten un dianteiro, pois un dianteiro como pode ter o Almería ou o mismo Racing de Santander. Daí a diferencia de goles que teñen estes dous equipos con respecto ao Depor, ¿no? A ver, Fernando, unha pregunta de 70 goles os dous. Que sí, que estou de acordo. Decir, o Depor necesita pólvora, pero vamos a ver. A ti Oyarzábal, que está de dianteiro na selección e na Real Sociedad, te parece un home gol? Oyarzábal é un gilipollas. Outro que se suma. Esa podría ser unha frase miña perfectamente. Perfectamente. Gracias, Fernando, gracias. É que me fastidiou moito porque vendo a final aos chavales, aos juveniles, que ahora lles proíben, incluso na selección nacional, en outros equipos, incluso Depor, que lles quitan as bandeiras cando van recoller os trofeos e as medallas. Resulta que a Real Sociedade se lle permite todo. Sube cada un ca bandeira do seu barrio, e despois chega arriba e resulta que a este do Amán, a este non, este polo grupo político, a este do PP, este do outro, a este non lle dou, encima apitado o himno, eso xa non se venía a consentir. Pero bueno, son outras cousas que non teñen que ver. Apitado o himno non é culpa do Oyarzábal.
No, pero bueno, me refiro que vai todo conxunto. Bueno, Logo, pero, a ver, pero clausuran un campo porque lle gritan musulmán ao que non vai. Xa, sí, non, neso che dou toda a A razón. ver, pero me centro A ver, no- perdón, a min Oyarzábal ni me cae ben ni me cae mal. Me cae máis ben que mal, a mí tamén. Pero si recoñezo que para ser o dianteiro dunha selección española que aspira a todo, pareceme moi frouxo, porque é un dianteiro moi lento. Pero aí é un vou eu, xogador, é dicir. é moi bon xogador, Sí, pero, pero está é moi bon líder, funcionándolle. pero é moi lento. Pero está funcionándolle ben a De La Fuente. Sí, a mí, sí, con sí, él mete xoga mellor que goles. con Morata, que a mí me gusta máis Morata. É un tío moi No, a mí Morata non me A mí gusta sí, xa pero a mí sí. directamente, pero Sí, a ver, Morata é bon xogador, pero Morata que pasa que estuvo pasando por moi malos momentos. sí, no, mental, eu non ten a tuvo que cabeza. parar, Pero non Oyarzabal- ten tema da separación. Pero Oyarzabal, Fernando, está metendo goles e está axudando a ese xogo nun xogador, de diante. independentemente das habilidades e das técnicas, influi moito a cabeza, moitísimo. Eu creo que é o que máis Claro, influye. claro, E no caso de Morata non ten cerebro. E Oyarzábal si o ten, e é un home moi intelixente no campo e o demostra partido tras partido. Coñece as súas limitacións, o seu corpo perfectamente, e non é un tío técnico nin un tío que se desfogue físicamente, pero si é un xogador moi intelixente. É lento tamén, ten moitísimos defectos, pero é eficaz, esa é a palabra. Está funcionando. Por eso digo, é E dicir, logo- que o mellor non é logo- ter un dianteiro super dianteiro, sino Claro. que o mellor un xogador, Pero bueno. como pode ser agora Vilensón, o que se notou un montón a diferencia. O non? Gallá tivéramos un Oyarzábal Sí, sí, no Madrid. Pero, e E no logo- Depor. E no E Depor. logo ten outro problema de La Fuente, que resulta que os equipos grandes normalmente, pues bueno, non ten dianteiros españois, entonces ten moitos problemas. E o Oyarzabal, Bueno, está aí Carlos Espí, que caso, no país dos cegos ou tuerto, sí, eu Pero sei. eu saco do Oyarzabal, a los dos Fernandos os lo digo, saco do Oyarzabal para falar do Depor, é dicir, ao Depor o mellor que sí, que necesitaría unha boa dianteira, pero Un líder bueno, como é Oyarzábal, pero non é un dianteiro que pero estamos a Pichichi. falar de É dianteiro. un líder. Fernando É a definición de líder. ven reclamando Blanco toda a tempada, xa hai anos, non toda a tempada, Sí, un dianteiro para o Depor, pero é que o mellor se o Depor xoga no medio campo e lle dá balóns ao dianteiro, Mulatieri a mí, incluso Zaka, eu penso que metería máis goles pero tamén. non os marca, no, porque xa se quedou varias veces diante do porteiro, non o marca, é que a calidad do dianteiro a marca a categoría que ten, o sea, ti xa pode ser italiano, ruso ou belga, se é malo en calqueros países, O sea que Como se me poñen a min, non? Claro, non ten nada que ver. A ti che poden poñer aí no campo do Olímpico do Culleredo 17 balos que igual metes dous. Non, tampouco meto. Bueno, Xa che digo eu que non. Esa é a diferencia. O sea, Eu non meto si ti nin de recurres- coña. Se ti recurres ao dianteiro do Fabril, pois é porque os de arriba non che están funcionando, porque non está marcando nin Stoico, que marcar un montón de goles, non está marcando Mulatieri, non está marcando Zaka, e ten que recurrir ao chaval do Fabril. Entón, aí é a diferencia, non podes comparalo con os dianteiros que ten o Almería, por exemplo. Bueno, pero o chaval dos Fabril xa que o ten que o saque, non? E que o poña todos os días. Eso é outro tema das rotacións, que eu non estou de acordo tampouco en que se outro día o equipo está funcionando fenomenal, que saque a Novi da alineación para meter a Barcia e que saque a Benensongo para meter a Mulatier. O sea, se o equipo vai mal ou as cargas que meten de traballo, porque le sabe que ten que dosificar a Jeremai, que nada máis que pode xogar media hora, e se o equipo está ben e Novi se está salindo, porque ahora mismo é un xogador que lle van a levar, ti non podes oiches algo de que está o Getafe detrás del? Claro, Bueno, que se se vai para o pero que- Getafe, a mí se vai para un grande, pero se vai para o Getafe, con todo o cariño para o Getafe, por Dios, por favor, Bueno, É que- eu non lle vexo moito perfil Getafe, pero todo pode ser, xa lle están buscando recambio, porque contan de que xa lo vayan a levar. Sí, Vamos a ver. De Manu Lama, Eso é. o fillo do periodista. Por favor, Sí. por favor. Está no Tenerife, non? Claro. Creo, sí. No estaba en el No, Getafe. está no Granada. No Granada, eso, perdón. Por favor, e traen a Manu Lama en vez deste chico. Xa, xa se verá. Non é que o traigan, é que yo levan, e lle van a pagar o doble. Pero vamos a ver, como van a levar se o Depor está se guarda a Jeremai, se guarda a Mella, que tiñan unhas cláusulas, e deixa ir a Nubi? A media de Jeremai, porque o garda, porque lle ten que subir a ficha o doble para que non choreven, pero non lle pode facer a 8 da plantilla. Bueno, Se non o Depor é unha ruína. pues mal empezamos entón, si é que se sube a primeira, O tope salarial ti non lle pode subir a todos.
No, bueno, pero se sube a primeira, sube o tope salarial, hai tamén Claro. moitísimos máis ingresos, se Acabas pode de decir invertir... a clave. Sí, sube a primeira. Home, sí, de momento ainda non o sabemos. Vamos a É un ver. condicional. Vamos a ver. Mira, eu fixen as miñas contas, penso que o Depor ten moitas posibilidades de subir. O sea, ten que gañar ahora os 4 partidos de casa, que son 12 puntos, Nada máis e nada menos. 12, e logo fora empatar un. Xa está. Claro, é que hai moito enfrentamento directo entre os de arriba. Eu dixo así Os de outros se fácil, teñen que oíste. enfrentar entre eles. E ao final creo que as contas son con 74 puntos é moi fácil que, o sea, é factible que o Deportivo suba. Ahora, claro, teñen que ver, hai moitos enfrentamentos entre eles, pero eu creo que o calendario que ten o Depor ahora mismo con respecto a outros equipos É o máis bueno, favorable, sí. Pero é o favorable. O Eu- Depor pode, eu dou como que perde en Burgos, ese só dou por perdido. Home, si, Aí pois pode empezamos ben xa. Pero despois Bueno, os igual un outros- empate se rasca. Pero vamos a ver, como un equipo que quera ascender con esa plantilla que non é a mellor, pero é unha boa plantilla, como podes decirme que o máis seguro é que vaya a Burgos e perda, por lo menos que empate, que non Pero é gana- admisible, non pero se pode tamén- permitir eso. Tamén dixen que gañaba os 4 da casa. Pois tamén é unha utopía grande, pero Por bueno. lógica, o Depor xa en casa perdeu 4 partidos, que non Por eso. Por eso. non é moi como equipo que vai arriba, que perda 4 partidos en casa. 4 que perdeu e 5 que empatou, cuidado. Non é A metade. non é a peor racha en casa dos últimos anos. E a ten este Sí. señor que está adestrando. Penso que sí, que en casa sobre todo, pero bueno, sabes que o compensa porque gana fora. É a Fora presión, da casa, é a presión do ambiente de fora da Riazor. casa o Depor gañou 9. Sí, sí. Poucos Totalmente de equipos, acordo, sí, sí. poucos equipos o Sí, poden. é o peor local e o Xo mellor que- visitante. Sí, Claro, sí, sí. se o queres ver, tens que ir fora. Eh, Para lo gañar. Pero eso é pola presión do público de Riazor, que Sí, home, sí. que non se pon nerviosos os xogadores. Bueno, a ver, vamos a Non, ver. o digo en serio, No, xa, sí. Bueno, pues que se dediquen a vender helados. Bueno, Vamos, claro, evidentemente vai no soldo, eu pero nunca sería futbolista seguro porque ninguén me ficharía, pero creo que ti máis eu sairíamos, non digo Blanco porque Blanco estaría no banquillo porque sería o adestrador, pero ti máis eu como xogadores Se estou eu no banquillo, tenes xogador. E no meu equipo, xa. sí, hombre, sí, de recolle pelotas. Pero te digo, salimos nós, hoxe en día, coa nosa idade, sin preparación, con máis ganas e con máis sabiduría futbolística que algún dos que están na plantilla en este momento, porque o adestador non está a saber facelos funcionar. Non quero deixarme por a miña ira hooligan. Esta noite, Fernando, como ves o partido? Temos que ter medo? É oculista. Bueno, medo no. Respeto. Nunca. Pero sí Digo, que o equipo sale con medo sempre. tes precaución, porque, home, sabes con o tema de que sabes que todos os de arriba gañaron onte, o fin de semana, pues bueno, que ganou o Racing, que gañou o Almería, que gañou o Castellón, o sea, entonces eso xa te mete certa... Ata o Eibar, que tamén está aí subindo. Gañou Las Palmas. Todos non poden gañar, como decía antes San Pedro, porque se enfrentan entre eles. Entonces, perdeu o Málaga, creo que perdeu o Burgos, ¿no? Sí, pero non podían empatar o Málaga e o Almería, hombre. Entonces, bueno, a última hora, entonces con respecto ao partido de hoxe, pues bueno, é un equipo o Mirandés que gañou igual que o Deportivo perde na casa. Estes ganaron 4 partidos fora, o sea, que non te podes fiar. E veñen de 5 sin perder, que sempre son unha borracha, que a veces, como sabes, o fútbol vai por rachas, e logo ten arriba a Carlos Fernández, que está unha racha impresionante, que leva 14 goles, que aquí se conoce ben, porque xogou aquí no Deportivo, cedido polo Sevilla. Entonces, pues bueno, que vai a ter unha motivación especial, ainda que logo se mete un gol e diga que non o celebra, pero cho mete. E sí, te vacuna, que se dice, non? Claro, exactamente. Entonces, bueno, que medo no, pero precaución, cuidado, porque eles tamén están aí abaixo. Eu prefiro xogar con os que están por abaixo que non os que están por arriba, desde logo. Evidentemente, pero a ver, trata de escapar do descenso e o ten aí preto tamén,
Pero o que non pode facer o Depor é rachar estatísticas, e cando se enfrenta a un equipo que non gaña na casa, vai e ese equipo lle gaña ese día na casa. Se enfronta ao colista e vai o colista e dá a campanada en Riazor e lle fastidia ao Depor. Quero dicir, ese é o medo que eu teño, e o Depor está a cumplir esas condicións. É o medo que me dá. Tú, tranquilízame, Blanco, o Depor é capaz de gañar o Mirandés hoxe? Hoxe vai gañar 3-1. Goles, xa que estás, goles de... O Charlie Patiño, el primero. O ten que meter un Patiño, porque despois do fallo tremendo que tuvo, onte pideu aplausos para el Antón Hidalgo, porque dice que é un maestro de equipo, non o podes castigar. Eso quere decir que o vai poñer, se pide aplausos para él, quere decir que o vai poñer. Sería perxudicar ao equipo. Eu entendo, Blanco, que evidentemente non o pode sacrificar. Ao xogador agora o tes que recuperar, porque outro día, cando rematou o partido, parece que estaba moi tocado. O chaval estaba totalmente pedindo perdón á afición varias veces, é dicir... E non estamos falando do bobo de Camavinga. Bueno, e o rapaz, a parte, lle costou moito adaptarse á primeira tempada, un rapaz que ao mellor é moi sentido e que lle pode pasar moitísima factura, non? Se vou decir os 3 goleadores que me pediche, van ser Mario Soriano, Viven Songo e Luismi. Moi ben. E cal o último que non entendí? Luismi. Bueno, tampouco estaría mal. A mí me gusta Luismi. E que nos vai a meter o gol do Mirandés? Vamos, seguro. O Mirandés Carlos Fernández para pedir perdón. Hombre, e para que que ben o fichemos para a primeira división, non? Non te olvides que ten a Hugo Novoa, ainda que non é titular, pero que xoga moitos partidos e seguramente que saldrá, que saleu da canteira do Fabril e dai de Bertamilán, se tamén querrá demostrar porque non quedou no Fabril e se partirá aquí a cara. Pero non quedou no Fabril porque lle fixeron unha oferta mellor de fora. Bueno, está cedido polo Alavés, claro. Non fora o que se lle escapara, dixera, como se chamou o presidente este que estivo tan pouquiño tempo antes de que chegara ao Escoté, logo de Vidal, que estivo pouquiño tempo... Sí, home, que non me acordo como se chamaba o presidente do Depor, que estivo tan pouco tempo que decía que unha das cousas que estaba moi disgustado que se lle escapara un rapaz da cantera. Para o xogador, non? Sí. O presidente este que foi o xogador tamén. Bueno, non me sale o nome. Xusto antes de que chegara o Escote hubo un presidente do Depor logo de Vidal, que estivo moi pouco tempo e que... Sería Paco Zas, efectivamente. Paco Zas. Creo que foi a él que decía que non puido competir, non sei quen era, non fora o Alavés, fora outro que se levara, e creo que era Hugo Novoa. Non sei se incluso estaría fora, igual non estou de pero ahora está cedido polo Alavés, que era outra cousa que che quería comentar, de que, bueno, ti aos ointes e a San Pedro tamén, non para ti solo, pero que a veces non é moi doado o facer, porque sí que en outras ocasións lle saleu moi ben ao Mirandés, que teña xogadores cedidos, pero ti podes ter 3 ou 4 que marquen a mellor diferencia, pero é que o Mirandés ven con 20 xogadores cedidos, é unha cousa tremenda. Pero xa o ano pasado, xa o ano pasado. Pero para acoplar a 20 xogadores, que sí que é unha plantilla moi xoven, que igual dentro de un par de anos os ves xogando en primeira división, pero que eso non é fácil. Entonces aí debe haber unha guerra tremenda, porque o equipo, a pesar de ter xogadores cedidos por todos os equipos, non dá arrancado. Leva 3 entrenadores, 3 adestradores, e sigue aí fundido nos postos de descenso. Bueno, pero mira, a tempada pasada o fixo moi ben. Home, case ascende. Pero bueno, supoño que sería gracias a Alessio Lissi. Sí, tamén. Esta tempada, pois, a ver, igual o nivel dos xogadores tampouco é o mesmo dos que tiña cedidos o ano pasado. E as fichases do ano pasado eran boas. E o entrenador, pois, tampouco non soupo dar coa tecla, pero... unha curiosidade, agora que falabades de Hugo Novoa e tal, por certo, onde está Noel, aquel do Fabril que fichou polo Madrid? Está no Tenerife. Ahora últimamente está xogando de titular. Fun a ver o Tenerife contra o Celta B, fai pouco a Balaídos, e está ali xogando no Tenerife. O sea, xogando de titular, bueno. No, titular non é, no. Ese partido de Celta en Balaídos saleu de titular, pero non é titular, porque o Tenerife, bueno, de feito xa ten o ascenso, e que o Tenerife o sigo bastante, entonces por eso falo, porque veñen 3 avións o próximo sábado, 3 avións de aficionados, porque veñen a xogar contra Ponferradina e casi seguro que se proclama o ascenso, xa teñen feito. Entonces, claro. o Tenerife ten os 2 dianteiros mellores de toda a segunda, bueno, podía telos o Deportivo que eran titulares, entonces o non era o ten máis complicado, pero xa.
ten dos dianteiros tremendos. O caso de Noé de Trille unha mágoa, porque fixeron un temporadón en Primeira Federación co Depor, marcharon, todo o mundo decía que bueno, que era unha pena, que ao mellor non era a mellor decisión para eles, pero bueno, pues, ao final pues, non están a ter sorte, especialmente Trille coas lesións, non? Pero mira, aínda a colación de, non o comentamos, pero hoxe o Madrid juvenil vai xogar a final da Youth League, da Champions, non? Do juvenil. A colación deso, lín un artigo onte sobre a Youth League que se creou en 2013. Era un artigo de decía, onde están todos eses xogadores do Real Madrid que xogaron no 2013 a Youth League. Bueno, agora teñen pues, sobre 30 e 33 anos. Bueno, solo dous están en primeira división de toda a plantilla. Sí, que non é fácil, e máis o Madrid. Un é Marcos Llorente e outro é Alex Febas, que está facendo unha señora temporada no Elche, non? Pero xa con 30 anos, está empezando a destacar. O resto, algún xa está retirado porque non triunfou, outros están entre primeira, hai un ou dous en segunda, e o resto están entre primeira, segunda e terceira. E iso que no Madrid tes máis posibilidades de sair, ¿no? De promocionarte. Sí. E no Depor, pero bueno, no Depor, os rapaces que saíron da cantera, mira os irmáns Bueno, por exemplo, Hugo e Guille, Novoa, bueno, o que máis quizá nos últimos anos da cantera, chamaba Mujaid, que está no fútbol belga, me parece que está en Ogenk, me parece que é, e leva 3 ou 4 anos e está ben. Non me acordo que foi de Francis, o porteiro, non me acordo ahora onde está, creo que tamén está no fútbol europeo. Pero seguro que era mellor que Ferllo. A mí me gusta máis, desde logo, que Ferllo. A mí Ferllo, tengo que decir, non me gusta. É que a mí tampouco. Me gusta máis Parreño. Me gustaba cando estaba no Huesca, en primeira. Pero algúns gols que colou Ferllo, que si no lo digo, bueno, con todo cariño, que Sí. pero bueno, 3-1, me quedo con ese resultado, Blanco, Bueno, pues vamos a ver si acertamos, por lo menos para que lle dé certa solvencia e garantía meterse outra vez aí na segunda plaza, para o próximo desplazamento, que é o sábado contra o Burgos, xa é distinto, que é un dos que dixen que podía perder, cuidado. Bueno, pues esperemos que te equivoques, pero que acertes co Depor que ascenda a final de tempada. Como cholo, partido a partido, vamos a acertar e depois xa falaremos do Burgos. Convido vos, se o Depor ascende, convido vos, o digo oficialmente, o sea, públicamente, convido vos a xantar a unha comidiña, bueno. Se gaña en Burgos. No, se gaña a Liga. Se ascende. Se ascende. Se ascende. Sí. Bueno, e se non ascende tamén vos convido. Bueno. Non vamos a ser roñosos. Si xoga a promoción, ¿no? Pero bueno, se ascende xa, marisco. Vale. Si xoga a promoción e a perde, entón pizzería, telepizza. Que a mí me sirve. A mí tamén. É que, aparte, xa non vamos a falar hasta, o sea, temos doble partido, porque temos ahora o Mirandés, e o sábado o Burgos, que xa non podemos falar. O sea, o próximo luns, cando xa falamos dos dos resultados. O está fora ou está xa. Sí, porque o Madrid xa non hai nada que falar, o sea que bueno, o Madrid xa entregou a cuchara. Sí. Non vai haber nada que falar, salvo que perda o Barça. Se o Barça perde os próximos 2 partidos, pode haber unha mínima chance. Pero aínda así... Bueno, San Pedro vai mirando onde vamos comer. Pues cuidado, Fernando Blanco e pico fino, Eu non. Non o podemos levar a calquera. Vamos levar a Blanco unha pizzería. Porque non. No, que tamén hai gourmet. A pizzería tamén vou, pero o ascenso do Depor merece algo máis, verdad? Bueno, pero é si xoga a promoción solamente. No, se ascende. Eu digo se ascende de calquera maneira. No, dixeches que si non tamén. Sí, si non tamén, pero pizzería. Vale. Entón casi prefiro que non ascenda. Vamos a rezar para que ascenda. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, moitas grazas. Unha aperta. É un placer compartir con vos toda a vosa sabiduría futbolística. Ata semana que ven. Ata semana.